me saltaba inmediatamente o galego. E estaba obsesionado con non facer o ridículo nunha rolda de prensa e tal, e acabar... E agora me pasa ao contrario, que me custa... Sí. Vale, vale. Sí, sí. Yo decía, entramos ahí 30 y estamos con esta calma, son 29:53, en 32, vale, vale. Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia, cando son as 6:30 en punto. Hoxe xa lles adianto que temos un programa diferente como a primeira semana de todos os meses. Temos hoxe con nós a un representante noso político de Galicia que nos representa, vaya a redundancia, aquí nas Cortes en Madrid. Hoxe quenda para o Partido Popular, así que saudamos xa o deputado do Partido Popular, Miguel Tellado. Como estás, Miguel? Moi ben, boas tardes. Benvido, boas tardes. E imos seguir presentando a mesa porque non imos estar nolos dous sós, tamén nos acompañan dous xornalistas de cabeceira e xa verán que casi imos conformar a mesa de Ferrolterra. Bieito Rubido, director del debate, que tal? Moi ben, porque eu son de Cedeira, pero bueno. Pero non o podemos considerar Ferrolterra? Bueno, eu defendo Vila e Terra de Cedeira. Javier Casqueiro, xornalista del País. Yo empecé en Cedeira de corresponsal, tengo que decirlo, para empezar, de La Voz de Galicia. Además era bueno. Entón imos dicir que estamos tres de Cedeira e un de Ferrol, non? Non voy a renegar de Ferrol, non? Bueno, moi ben, pois nada, señor Tellado, imos comezar coa entrevista. Queríalle preguntar, porque xa se cumplen case 3 anos, non, dende que chegaron a Madrid, vostede o voceiro do... Querolle preguntar, vostede é o voceiro do primeiro partido da oposición no Congreso ou é o voceiro do goberno á espera? Bueno, eu son o voceiro do primeiro partido de España no Congreso dos Deputados, non? Esta fin de semana celebrábamos unha interparlamentaria en Sevilla e a casualidade quiso que esta interparlamentaria coincidira co 3º aniversario da chegada de Feijóo á presidencia do Partido Popular de España, non? En abril de 2022. E dende entón a realidade é que o Partido Popular gañou todas as eleccións de ámbito nacional, gañamos as municipais, as autonómicas, as xerais e as europeas, non?
Esta é a primeira vez que non goberna en España o partido que gaña as eleccións, porque Pedro Sánchez quiso ser presidente do goberno pese a perder, con pactos anti-natura, co independentismo, co máis radical da esfera política nacional, e, polo tanto, despois de gañar as eleccións, somos o primeiro partido de España, os líderes da oposición e o goberno en espera. E o goberno que espera, as dúas cousas, entón. Quería xa preguntar tamén, en clave nacional, pero indo tamén un pouco a Galicia, porque dicíamos que estamos nunha mesa de Ferrolterra, quero introducir a unha personaxe nova, tamén Yolanda Díaz é desa mesma zona, da contorna, en contra do aumento en gasto de defensa, en contra da OTAN, en contra tamén de algúns outros proxectos galegos empresariais, como estivo tamén en contra, por exemplo, de Reganosa, non mesmo participara nas manifestacións. Como se come todo isto sendo de Ferrolterra? A verdade é que Yolanda Díaz vai pasar a historia por ser vicepresidenta do goberno de España que nada fixo pola súa terra. Eu son de Ferrol e a verdade é que en Ferrol, os de Ferrol sempre decimos non é de Ferrol, Yolanda Díaz é de Fene. Cuidadito. A realidade é que o seu partido ou os seus partidos sempre estiveron en contra dos proxectos que xeraban riqueza, emprego e prosperidade para Galicia e agora para España. Agora vemos como a esquerda se posiciona contra Altri, pero nós xa vimos ao goberno de Yolanda Díaz pechar a central térmica das Pontes ou de Meirama, ou a Yolanda Díaz, dende a oposición en Galicia, loitar en contra de Reganosa, que é unha industria que ten demostrado, cánones de seguridade fora de calquera dúbida, non? E, polo tanto, eu creo que podemos clasificala dentro desa esquerda do non, en contra de todo, e a realidade é que o seu paso polo goberno de España non lle vai deixar nada a Galicia como saldo, non? Como resultado. Debe ser a primeira galega que non tira para casa estando dentro dun goberno da nación. Vale, Bieito, non sei se queres abrir a quenda de preguntas desta banda. No, eu quería referirme a unha cuestión que me parece que cando menos sorprendente, non? Que de repente o goberno, primeiro por María Xesús Montero, a vicepresidenta e ministra de Facenda, e despois o propio Pedro Sánchez onte, fixo unhas declaracións contra a educación privada, en concreto contra a universidade, chamoulle chiringuitos. É curioso porque ele estudiou no Colexio María Cristina, que é privado do Escorial, e despois fixo a tesis no Camilo José Cela, e chamoulle chiringuitos, e deu clase 2 anos, 2 cursos. Que hai detrás disto? Porque a mí me parece que isto non é casualidade, é que non é o obxectivo a universidade privada. Eu creo que hai algo máis detrás. Vostedes albiscan aí que hai outro tipo de obxectivo que non ten nada que ver ca propia universidade privada. Bueno, Pedro Sánchez ten un máster en cinismo e en hipocresía. Durante a fin de semana escoitamos a vicepresidenta primeira do goberno, María Jesús Montero, atacar as universidades privadas, e calquera de nós poderíamos pensar, con certa broma, que en realidade estaba meténdose un dedo no ollo a Pedro Sánchez, porque está, como para falar Pedro Sánchez, que estudiou como moitos membros do goberno de España en universidades privadas. A verdade é que o que busca o goberno é enfrontar, dividir, confrontar. Leva facendo permanentemente ao longo desta legislatura. Enfrontar os homes coas mulleres, enfrontar os traballadores cos empresarios, enfrontar aos xóvenes cos maiores e agora enfrentar a sociedade no seu conxunto entre os que fomos á universidade pública ou os que foron á universidade privada, non? E, dende logo, atacar a universidade é un erro garrafal. Nos defendemos a liberdade para que cada un elixa onde quere estudiar, pero suena a hipocresía absoluta que veña de quen ten unha tesis falsificada, que veña de quen ten a súa muller convertida en directora dunha cátedra cando non ten título universitario. Bueno, creo que nesta materia o Partido Socialista traspasa calquera tipo de barreira, non? Javier Casqueiro. Sí, yo voy a ir a preguntarle a la persona y al personaje, ¿no? Yo creo que usted estará de acuerdo, y yo se lo he oído alguna vez, ¿no?, que el ambiente ahora mismo en Madrid políticamente está enrarecido. Y quería saber si se hace alguna autocrítica. Hay quien le responsabiliza de gran parte de este clima, vamos a decir, un clima hosco, un clima áspero que se produce especialmente en el Congreso de los Diputados. Quería saber si eso es una caricatura o si eso es realmente el personaje de Miguel Tellado. Y enlazado con esto, si Feijóo hubiera ganado, esto es una hipótesis, pero si Feijóo hubiera ganado las elecciones, ¿usted dónde estaría ahora? ¿Cree que estaría en un ministerio?
Son varias preguntas. Indo importante. Quen levantou un muro nesta legislatura para dividir a sociedade española non fun eu. Foi o presidente do goberno, Pedro Sánchez, que se empeñou en traspasar todas as liñas vermellas do Partido Socialista. Pedro Sánchez ten aniquilado a base ideolóxica do Partido Socialista, traicionado o seu pensamento histórico. En certo modo, se pode decir que o Partido Socialista con Pedro Sánchez ten renunciado a súa esencia constitucionalista, traspasando todas as barreiras razonables. El foi o que dixo que con Podemos non se podía gobernar e gobernou, el foi o que dixo que con Bildu nunca e ao final vai da man de Bildu, e polo tanto eu creo que hai un responsable principal da situación bronca da política española nestes momentos que se chama Pedro Sánchez. Pedro Sánchez é un elemento tóxico na política española. Se hace alguna autocrítica usted? Bueno, a min certamente non me gusta que o Congreso dos Deputados sexa un escenario de bronca política como moitas veces é, pero non fomos nós os que traicionamos a nosa esencia democrática, os nosos valores, os nosos principios, para ao final manterse no poder. Hoxe temos un goberno de España e un presidente que só ten un objetivo, que é resistir, permanecer no poder a calquera precio, porque ten que defenderse ao seu partido, ao seu goberno e ao seu entorno familiar de determinadas investigacións xudiciais, non? E para defenderse frente a todos eses casos de corrupción que teñen cercado a Pedro Sánchez, el quere estar no goberno, para dispoñer da Abogacía do Estado, para dispoñer dos resortes da Fiscalía Xeral do Estado. E, polo tanto, eu podo decir, sin temor a exagerar, que hoxe Pedro Sánchez é unha ameaza democrática en España, porque o único obxectivo que ten é evitar a alternancia democrática no noso país. Sánchez quere permanecer no poder a calquera precio, a calquera costa, incluso sin gobernar, que é o que está pasando a día de hoxe. En Alemanha acaban de celebrar eleccións, porque o goberno non foi capaz de sacar adiante orzamentos xerais do Estado. En España non os hai, pero non é que non haxa neste ano 2025, é que tampouco houbo no 2024. Vivimos en abril de 2025 coa prórroga da prórroga dos orzamentos e están en vigor os orzamentos de 2023 tramitados en 2022 nun contexto radicalmente distinto, non? Señor Tellado, Prova evidente do desgoberno no que estamos. La pregunta non era sobre Sánchez. Ya Sánchez podemos hacer ese retrato. La pregunta, era sobre a súa autocrítica e fixo. ¿se puede hacer oposición de outra maneira sin forzar debates tan desagradables, tan oscos, tan ásperos? Mire, sí, vou responder, sin dúbida. Eu creo que facemos unha oposición proporcional e proporcionada á gravidade do momento político que estamos vivindo. Proporcional e proporcionada. Señor Tellado, dan vostedes por amortizada esta legislatura. Como se presenta o Partido Popular ante un posible adianto electoral, si que puidera existir? Bueno, creo que Sánchez vai tratar de manterse no poder todo o tempo que poida, sobre todo porque el coñece cal é o escenario electoral, o que din as enquisas, incluso cando lle pasan o cis verdadero, e, polo tanto, eu estou seguro que Pedro Sánchez non pasa pola súa mente un adianto electoral. Ninguén adianta unhas eleccións para perdelas. E hoxe, calquera enquisa pon de manifesto que Pedro Sánchez perdería as eleccións. Nós que temos que facer? Nós somos alternativa. Nós temos que facerlle oposición a este goberno e, ao mesmo tempo, presentar propostas de futuro para España. Estamos nun momento moi delicado. Eu creo que se un atende a situación xeopolítica destes momentos, un pode concluir que no momento máis difícil das últimas décadas temos o peor goberno posible, e creo que o Partido Popular ten que ser un partido de Estado, un partido de goberno, e estar preparados para facer fronte ao reto de gobernar España tan pronto este goberno colapse, porque eu creo que é o que vai pasar. O goberno vai colapsar e Pedro Sánchez non lle vai a quedar máis remedio que convocar eleccións, sabendo que as vai a perder. Víctor Rubio. Eu teño dúbidas de que Pedro Sánchez convoque eleccións sabendo que as vai a perder, porque efectivamente fora do goberno vai ter un panorama moi complexo. Pero bueno,
xa veremos si efectivamente houve un caso na democracia española que foi Leopoldo Calvo Sotelo. Sabía perfectamente que as iba a perder e convocounas, porque entendía que o ambiente exixía un cambio unha oportunidade de que a cidadanía se pronunciase. Pero, bueno, me temo que entre Calvo Sotelo e Sánchez hai un abismo en moitos ámbitos, empezando polo moral. Eu queria falar ora de Galicia. Hai unha polémica en torno a Altri, e moitos, ainda que efectivamente hai unha oposición a él, sin embargo, hai moitísima parte da opinión pública galega que cree que para Galicia é bon facer unha aposta non só polo Altri, sino tamén polo sector mineiro, que se está demostrando estratégico en toda Europa, ou polo sector eólico. Que opinión teñen no Partido Popular ante as permanentes negativas ao desenvolvemento económico de Galicia? Porque tanto Altri como os parques eólicos como o desenvolvemento mineiro suporía un crecimento do PIB galego moi considerable nun momento en que outros, digamos, actores da economía galega están á baixa. Bueno, creo que a esquerda se equivoca cando utiliza proxectos empresariais para facer oposición en Galicia. E creo que, ademais, non teñen forma de explicar o seu cambio de postura. Se un recorda a Besteiro, o líder do PSDG, Besteiro, cando era o delegado do goberno en Galicia, estaba a favor do proxecto de Altri, non? E son cuestións meramente políticas partidistas as que levan tanto ao BNG como ao Partido Socialista a cambiar de posición frente a un proxecto que para nós resulta estratégico para o futuro da nosa comunidade. Eu creo que Galicia é unha terra que xenera confianza, hai estabilidade política e a estabilidade política invita aos investimentos, invita a que se vexa unha terra favorable para invertir e crear emprego, e creo que a actitude de BNG e de Partido Socialista son erróneas, non? No fondo hai unha especie de seguidismo do Partido Socialista hacia o BNG e creo que se equivocan radicalmente, non? Altri vai ser bo para Galicia, eu non teño ningunha dúbida. Os mesmos que os critican Altri son os mesmos que criticaban Reganosa hai uns anos, non? E é innegable que Reganosa ten contribuído favorablemente á reindustrialización de Galicia e á autonomía enerxética da nosa comunidade, non? Creo que se equivocan de forma garrafal. Altri ten unha declaración de impacto ambiental aprobada, positiva, e, polo tanto, a súa posta en marcha vai contar con plenas garantías para o medio ambiente e para o entorno, non? Aí me gustaría saber se o Goberno de España vai apoiar Altri, se o Goberno de España vai xestionar os fondos europeos necesarios para que este proxecto poida ir adiante, non? Dende logo, os que teñen que explicar o seu cambio de postura son os nacionalistas e os socialistas. E sería moi grave que busquen rédito electoral a cambio de perxudicar a Galicia. Si creen que o importante é confrontar e embroncar Galicia para tratar de buscar uns votos de forma irresponsable, creo que é negativo. Eu cada vez que escoito aos do BNG enfrontarse a proxectos desta natureza, pois ao final te veñen a mente recordos eso de non a navallada de Galicia, que era a autoestrada do Atlántico. Que sería Galicia sin esa autopista que vertebra de norte ao sur todo o noso Atlántico, non? Bueno, pois a verdade é que esa é a oposición que temos en Galicia e posiblemente polo seu comportamento e pola súa actitude están na oposición. La verdad que agradezco esta posición tan clara del Partido Popular a nivel nacional sobre el tema de Altri, porque yo creo que mucha gente en Galicia, no es solo del BNG y del PSDG, que está manifestándose, no creo que las cofradías de pescadores que estos días han estado en A Pobra o en Boiro o en todas esas zonas y miles de personas, sean todas del BNG y del PSDG. Pero yo voy a un tema nacional y que querría saber la postura del PP, no la de Pedro Sánchez, que ya me la sé, me anticipo. Quiero saber, ustedes están en el Gobierno, lo digo porque he visto hoy, creo que era en Onda Cero, pero seguramente en el debate habrá habido recientes encuestas y nosotros también. Ustedes están subiendo, pero están en 147 escaños, más o menos, a mí me interesa la tendencia. Es decir, faltan 30 escaños para poder gobernar y sacar unos presupuestos con tranquilidad.
¿Ustedes cómo sacarían unos presupuestos con esos escaños? ¿Ustedes cómo sacarían un 2% en defensa y en seguridad? ¿De dónde sacarían y con quién pactarían para tener un 2% de seguridad como reclama la OTAN? Y ya sé la teoría de Pedro Sánchez, pero me gustaría saber la suya, el PP. Sobre as protestas, é moi fácil meterlle medo á poboación sobre un proxecto novidoso que chega a Galicia, pero que ninguén teña ningunha dúbida. Detrás destas protestas está o Bloque Nacionalista e está o Partido Socialista, que están manipulando a xente meténdolle medo sobre as consecuencias que, se un lee calquera documento técnico deste proxecto, como é a Declaración de Impacto Ambiental, non vai ter. E, polo tanto, creo que neste sentido confundir a cidadanía e tratar de meterlle medo a xente sobre as consecuencias que nunca van ter. Mire, Yolanda Díaz decía que Reganosa iba a ser unha bomba na ría de Ferrol. Unha bomba na ría de Ferrol. Bueno, pois esa bomba na ría de Ferrol dá traballo, permite ter unha autonomía enerxética a nosa comunidade, e os que criticaban Reganosa son os mesmos que pecharon a central térmica das Pontes. As Pontes, ollo, era o primeiro municipio de Galicia en canto a pensión máis alta e era o segundo concello de Galicia en renta per cápita máis alta. Ose non. Esa riqueza que xeraba a central térmica de As Pontes ou que se xeraba en Meirama se acabou pola ideoloxía dun goberno do Partido Socialista e de Sumar, non? Indo á cuestión que se nos plantexa, non somos o primeiro partido da oposición, nos cando chegamos ao Partido Popular nos atopamos un partido que ten 89 escanos no Congreso, hoxe temos 137, obtidos nas eleccións xerais de xullo de 2023, e hoxe todas as enquisas nos colocan en torno a 150 escaños. A maioría absoluta son 176, aquí houve moita xente que gobernou en España con 137 escanos, por exemplo, Mariano Rajoy. Gobernar, sí, pero los presupuestos y defensa, ¿de dónde los van a sacar y con quién? Aquí lo importante es saber qué valores defendes, qué principios tes. No, pero hay que sacar los presupuestos, como decía usted hace un rato. Y cales son os pactos de Estado que ti estás dispuesto a sacar. No inicio desta legislatura houve dous intentos de investidura. O de Feijóo, un goberno en minoría, esa foi a oferta que fixemos, unha oferta apoiada por Vox. Vos dixo, eu apoio a investidura de Alberto Núñez Feijóo a cambio de nada e sin entrar no goberno, e Feijóo plantexou 5 pactos de Estado sobre 5 materias que se teñen demostrado estratégicas. E nos pactos de Estado hai que unir as principais forzas políticas do noso país. Sin embargo, esa investidura non prosperou a falta de 4 escanos, e si prosperou unha de Pedro Sánchez, que era investidura do muro, que era eu con todos os partidos, aínda que esa maioría de investidura non me leve a ningunha parte. Sánchez traicionou o seu propio electorado. Nas eleccións dixo nunca pactarei con Podemos e pactou, nunca pactarei con Bildu e pactou. É o presidente mentira, é o presidente que ha engañado a todo el mundo en este país. E a los que máis ha engañado es a su propio electorado. Nos que defendemos, o que pretendemos é, cando as eleccións, gañalas coa contundencia necesaria para darlle a España un goberno monocolor, un goberno responsable, serio, un goberno que goberne, que é o que non temos agora. Sánchez tivo unha maioría para a investidura, pero non ten unha maioría para o goberno. E proba delo é que recentemente foi ao Congreso e non foi capaz de presentar un plan para o rearme de España, ou a día de hoxe non conta con orzamentos xerais do Estado. Bueno, eu creo que unha política mellor é posible, e se Pedro Sánchez lle devolve a palabra á cidadanía, as urnas falarán alto e claro. Un último tema que me parece moi relevante, o reparto de menores migrantes. O acordo entre os socialistas e os de Puigdemont, pactado fora de España, as comunidades do Partido Popular xa adiantan pois que non van ser insumisas, pero que tomarán medidas. Que medidas? Bueno, é evidente que o acordo que firmou o Partido Socialista con Junts é un acordo injusto, insolidario, e que, dende logo, non responde a ningunha lógica, non? Non parece razonable que dentro dese reparto a Andalucía se manden 800 rapaces, a Madrid 700 e a Cataluña 30. É evidente que un reparto político, injusto, arbitrario, e as comunidades teñen a posibilidade de recurrir fronte á xusticia a un acordo que podría ser incluso inconstitucional. E, polo tanto,
Cal é a postura que defenden as nosas comunidades? Cumpliremos a lei, porque non somos insumisos. Para a insumisión ante a lei xa está o Partido Socialista, pero recurrirán a lei, porque é injusta, arbitraria, porque non é razonable, non? E, polo tanto, esa é a nosa postura. Quédanos tempo para unha última pregunta, non sei se por esta banda queredes facela, senón lanzo. No, antes me queda una cosa y era es una curiosidad. Con la Pero idea... non insistamos nos presupostos, que xa quedou respondido. Eso ya he visto que no ha respondido. Con la idea de cuando vinieron aquí, todos coincidimos, no sé si estoy equivocado o no, pero los analistas todos coincidimos en que Feijóo venía con un grupo parlamentario pensado para gobernar. Claro. Y, no, pero pensado para gobernar con perfiles para gobernar. Y le preguntaba antes si usted tenía una preferencia, si tenía ya un ministerio asignado, si le había pedido algo a Núñez Feijóo. Mire, eu levo moitos anos traballando con Núñez Feijóo e nunca lle pedín nada. Eu son un servidor público ao servicio do proxecto político de Feijóo porque creo no proxecto que Feijóo tiña primeiro para Galicia e ten agora para España e eu estarei sempre onde el me pida. Bueno, imos xa cunha parte deste programa, do programa no que temos entrevistas con políticos, neste caso con Miguel Tellado, que a todos nos gusta moito, porque son vostedes os que participan, son vostedes os que nos enviaron estas preguntas, un pequeno cuestionario, Miguel Tellado, precisamente para chegar o político pois un pouquiño máis ao cidadán, sen medo, non hai pregunta trampa. Mira, a primeira é moi doada, cal é o seu recuncho de Galicia para perderse? Bueno, eu son de Ferrol e a verdade é que últimamente podo ir pouco a Ferrol, pero os ferroláns temos un recuncho especial que é a praia de Doniños, unha praia que ten unha lagoa xusto ao lado e ten un pinar magnífico para perderse e correr o que poida e camiñar os que non podemos. Bueno, todo se anda, todo se anda. O recuncho favorito onde un pode ir a pensar é Doniños, sí, un paraíso natural. Que comida bota de menos de Galicia, que non se pode probar aquí? Comida que boto de menos de Galicia, bueno, o pulpo, o mellor pulpo está en Mugardos, esa é a realidade. O rapace de Iresa, que son aquí, bueno, pois fan algo que se lle parece. Algo que poden, verdad? Algo que se lle parece, pero non é o rapace de Iresa, algo que se lle parece. Vale. E o pulpo, como en Galicia, non sabe en ningún sitio, eso é evidente, sobre todo Ourense. As súas cores deportivas, cales son? Son moi pouco futbolero, non lle dedico 90 minutos a casi nada na miña vida, pero eu dende logo teño que ser do Racing de Ferrol, porque a nosa cidade é unha cidade que se ergue frente á injusticia, ao maltrato de décadas, que queremos ser como os demais, nin máis nin menos, non? Polo tanto, unha cidade que pretende tirar para arriba. As miñas cores son o verde, claro. Verde e branco, moi ben. O último libro que leu vostede? Bueno, eso deu lugar a unha polémica, Sí, porque por iso pregunto, a ver. dende que son portavoz teño unha montaña de libros que se amorean, pero a verdade é que sempre me mandan para casa con moita documentación para ler, non? Teño varios empezados, vamos a aclaralo para que Pachi López non se poña nervioso. Hai un que me chamou moito a atención, que é Por el cambio, de Nacho Varela, que fala de como Felipe González convirte ao Partido Socialista nun partido de goberno, non? Nesa transición dos finais dos anos 70 ao ano 82. E logo hai un que é Justicia, de Michael Sandel, que é prácticamente un clásico que te leva a pensar sobre o importante que é introducir a racionalidade nas decisións da vida, non? Vale. E nas políticas tamén. E nas políticas tamén. Con que político iría de cañas e con quen a tomar un café un pouquiño máis sosegado? Que difícil. De cañas, sen dúbida, con Alfonso Rueda. Está probado, é o máis divertido para tomar cañas. Non serán cañas, serán 1906. Un café sosegado. Bueno, eu creo que con calquera político, salvo cos representantes de Bildu, cos que non iría a ningún lado. Vale. A que personaxe lle gustaría coñecer? E xa non lle pregunto a cal coñeceu e non querería telo feito. A verdade é que non o pensei, eso require moito tempo. Ser portavoz no Congreso te permite coñecer a moita xente cando aterrizas aquí en Madrid, e teño que decir que unha das persoas que coñecín que me chamou moitísimo a atención é un periodista que é José María García, que tive a oportunidade de comer con él e é unha personaxe, de logo,
moi interesante para coñecer. A quen debería coñecer? Non o sei, requeriría moito tempo para pensalo. Vale, deixámolo aí. Fagolle unha última pregunta. En todo este tempo no que leva en Madrid, que foi o mellor que lle pasou e que foi o peor? Bueno, creo que o millor que nos pasou foi gañar as eleccións municipais e autonómicas, unha victoria electoral que nos permitiu chegar a gobernos autonómicos e gobernar dende eles para o 70% dos españois, e creo que o peor momento foi a investidura fallida de Alberto Núñez Feijóo. Creo que foi un mal momento para nós como partido, como organización, pero creo que foi un mal momento para España, e o que veu despois creo que o está acreditando. Vale. Na primeira semana de maio teremos aquí a representante de Sumar, tamén teremos a Verónica Martínez. Querelle deixar vostede unha pregunta para que logo lle la formulemos nós? Sí, eu creo que hai unha pregunta clarísima para facerlles a Sumar. Van vir en maio, vamos a ver se o goberno aínda está vivo nese mes, non? Pero a pregunta que eu lles faría aos representantes de Sumar é se vale a pena. Se vale a pena disfrutar de 4 sillóns no Consello de Ministros a cambio de amparar a corrupción do Partido Socialista, que é o que están facendo agora. Según atende as enquisas, non, que Sumar se afunde profundamente, e eu creo que é porque ningún dos seus votantes entende o que están facendo. Pois Miguel Tellado, moitísimas grazas por estar hoxe aquí connosco en Conexión Galicia. Gracias a vos, un placer, dende logo, esta mesa de galegos, non, de ferrolterranos. Aquí coa discrepancia de Bieito, que os de Cedeira ainda somos un pouquiño de fora, pero bueno. Ortegal, estamos aí unidos. Ortegal, sí. Moitas grazas, señor Gracias. Tellado. Bueno, pois imos continuar co programa, pero antes vexamos un adianto do que teremos na segunda metade deste programa. Vexam. Qué vergüenza la sentencia de Dani Alves. Qué vergüenza. Tras este fin de semana, de toda una vicepresidenta, la primera, contra la presunción de inocencia, son muchas cosas. En primer lugar, es una exaltación de la ignorancia sobre cómo funciona la justicia. En segundo lugar, son inadmisibles en un Estado de Derecho. Y en tercer lugar, son incompatibles con el ejercicio de una función pública. Que es lógico y evidente el respeto de este Gobierno por la justicia, por las distintas sentencias, pero ese respeto tampoco es antagónico a opinar sobre las mismas. Yo creo que la vicepresidenta primera ha matizado sus manifestaciones y creo que no debemos tampoco prolongar discusiones muchas en ese sentido. Pois incorporanse xa a este plato, a esta mesa, Iván Gil, del Periódico de España. Como estás? Moi boas tardes, moi ben, María, gracias. E de estrea nesta tempada temos tamén a Pilar Falcón, xornalista. Que tal? Moi ben, María, Ben. encantada. Encantados nós tamén de terte aquí, e queríamos facer unha primeira pregunta a vos. Como bichedes a entrevista? Que titulares salientaríades? Sí, bueno, a min chamou bastante a atención o posicionamento non tan férreo de Altri, con tan poucos matices, quizáis, non? Porque, bueno, estamos vendo moitas informacións. É certo que o proxecto inicial tiña unhas declaracións ambientais e un impacto, etc., pero que foi un pouco evolucionando, non? Co cal eu vexo un pouco anclado nesa defensa férrea dese proxecto inicial, pois en ter en conta moitas cuestións, non? Porque o proxecto inicial era incluso, íbanse facer telas ecolóxicas, non? Que está a Fundación de Inditex vinculada, pero bueno, esa mesma fundación ahora mismo está incluso en contra do proxecto, co cal hai unha transformación bastante evidente. Puña o exemplo de Reganosa, bueno, se quizás non é o mellor exemplo, porque, bueno, temos o de Ence en Pontevedra, que tamén unha papeleira, e eu creo que un pouco espello o que... No, Reganosa foi porque se cumpleu aniversarios tamén das manifestacións e todo isto, e, bueno, porque unha plantilla que se triplicou, non, nos vindeiros anos. Pola crítica que había da esquerda, neste caso, pois ben, é certo, mal atinada. Pero, bueno, quedome tamén co que lle comentabas de goberno á espera. Eu creo que, bueno, máis que goberno á espera, eu creo que a cidadanía tamén do principal partido da oposición
debe demandar algo máis de alternativa, propositiva, non solamente estar esperar, non, o que comentaba de que o propio goberno de Sánchez se acabaría autodestruíndose. Creo que decía, bueno, creo que o principal partido da oposición debe ser un pouco máis constructivo tamén, máis que solamente esperar a que lle toque o seu turno. Pilar, a túa quenda, contanos, con que te quedas hoxe? Pois a mí pareceme que a imaxe do que é a oposición agora mesmo, é dicir, tranquiliños, esperando a que caia o que está aí arriba para que nos cheguemos, deu unha sensación que case que dáballe un pouco igual cales podan ser os logros que se vayan a facer, con tal de que o que hai diante xa está desprestixado. E a partir de aí, pois, o propio público vai no levar ao final, non, a defenestración. E despois, home, eu creo que eso de que é unha oposición tranquila ou que vai de acordo o que lle van a plantexando diante, ao mellor non é a que hai que facer. Posiblemente se debería de replantexar cal é a oposición que se está a facer. Eu penso que debería ser outra oposición moito máis de pelexa, que é a que se agarda. É certo que temos por diante ainda un tempo hasta que chegue as eleccións, se se cumpre a legislatura, que eles mesmos recoñecen que sí, pero non hai que queimarse, vale, pero unha oposición eu creo que debería de ser non tan calmada. Por aquí, crees que sacamos algún titular? Casqueiro creo que non quedou conforme. No, estaba escuchando a Pilar y digo, yo debo vivir en otro mundo, efectivamente, porque claro, yo veo el Congreso de los Diputados y veo incluso la entrevista que hemos visto hoy y yo no sé qué se le puede llamar más al presidente del gobierno, prácticamente, ¿no? Cuando lo estás cuestionando de una manera tan brutal. Y no soy yo. Quiero decir que en el Congreso de los Diputados ahora mismo, él mismo lo ha reconocido, hay un ambiente bronco, vamos a decirlo suavemente, y es más que bronco muchas veces, lo ven todos los ciudadanos, no es una idea mía, y yo creo que eso está planteado fundamentalmente. Sí, el gobierno tiene una responsabilidad enorme como gobierno, la oposición tiene una enorme responsabilidad, decía ahora Iván, ¿hay alguna propuesta alternativa? Yo he preguntado específicamente, con esos, imaginémonos la hipótesis de que efectivamente en algún momento el presidente convoca elecciones, ¿vale? ¿Con quién gobernaría? En esta circunstancia actual, con el mundo como está, con Trump, con Rusia, con Putin, con la guerra, ¿con quién gobernaría Feijóo? ¿Con quién sacaría los presupuestos? ¿Con quién tendría la posibilidad para aumentar el presupuesto de defensa hasta el 2%? Porque con todos los partidos que hay ahora, no, solo le queda una opción, con Vox, con los amigos de Putin, de Orbán, de Elon Musk, con esos son los que sacaría adelante teóricamente un gobierno Alberto Núñez Feijóo en este contexto. No creo que sea precisamente moderado. Vieito. No, gústame moito que Casqueiro recoñeza que efectivamente que hai pluralidade entre o que plantea Pilar Falcón e o que di Casqueiro. Esa é a demostración de que é necesaria unha democracia con uns consensos que non se deben romper, porque evidentemente todos vemos cousas distintas. Eu efectivamente nunca vi un goberno máis bronco, máis mentiroso, máis antidemocrático que este. E, sin embargo, Xavier ve outra cousa distinta, ve un mundo de violines e tal, e que allí están unos jabalís en la oposición que quieren comer a los de los violines. Eso, son dos mundos distintos. E pasará agora mesmo que a xente que nos está vendo, a mitad da xente que nos está vendo que pensa máis ou menos como que decimos Pilar e Maiseu, e outros que pensan como Casqueiro e Iván. Eso é a sociedade. Entonces, pretender... Pero claro, hai feitos obxectivos. É dicir, o partido que está no goberno, o PSOE, que deixou xa de ser bastante PSOE para ser un partido moi personalista, non ten nada que ver co socialdemócrata partido de Felipe González, pois o partido PSOE está co apoio de un partido que mataba e matou a nenos, a mulleres embarazadas, que poñía bombas, e que a portavoz suliñaba a quen había que matar. A señora que se levanta ali na tribuna suliñaba, non fai 80 anos, non, fai moi pouquiño, ata fai moi pouco, incluído un compañeiro meu de Vocento, o director financiero do xornal Diario Vasco, que o mataron, os de ETA, como mataron 800 personas, como provocaron que se foran 250.000 de persoas do País Vasco, como extorsionaron a centos de empresarios. Iso é con que está... Entón, a veces, non hai que ir tan lonxe, hai que ir aquí, hai que ir aos problemas nosos. É dicir, con quen está o señor Sánchez? Ca extrema esquerda de Sumar, que son os aliados de Putin históricamente, que o dixeron sempre. Entón, claro, escandalizarse aquí, porque, ao mellor, pois, home, tan lexítimo é
que o señor Sánchez se apoye en Bildu, en Esquerra, que provocou un golpe de Estado, en Junts, que ten o seu dirixente fuxido da xusticia, como que o señor Feijóo se poida apoiar en Vox. E que esta especie de escandalizarse con varas de medir distintas non deixa de ser, home, non sei, non debo dicir un insulto á inteligencia do que está en fronte, pero, dende logo, é unha forma bastante curiosa de medir a sociedade de dúas maneiras moi distintas. É dicir, estamos de acordo, estamos nunha sociedade plural e vemos as cousas de maneira moi distinta uns e outros. Imos cambiar xa de tema, ainda que quedábame un apuntamento porque estaba antes mirando a Fundación Marta Ortega xamais se pronunciou sobre Altri. Inditex como empresa tampouco se pronunciou. Bueno, non houbo comunicado, unha fundación vinculada a Inditex que era que realmente promove... Ese documento traio. Vinculada a Inditex a nivel subvencións. A Fundación Marta Ortega non o fixo e a Fundación Inditex non existe como tal. Unha das fundacións que máis, non sei o nome exacto, unha das fundacións que máis subvencións recibe e que foi a que presentou a Xunta o proxecto inicial. Eu tiña que dicirche que a mí non me constaba esa información. Non é así. Bueno, pois aclarado este asunto, imos entrar xa en materia, porque estamos falando moito da entrevista de Tellado, da situación tamén do goberno, pero queríamos que fóramos pois as palabras destas últimas horas da fin de semana da vicepresidenta Montero. Seguro que aínda queda alguén na casa que non escoitara. Escoiten. Qué vergüenza la sentencia de Dani Alves. Qué vergüenza. ¡Qué vergüenza! Sinte vergonza a ministra, a vicepresidenta, pola absolución de Dani Alves. O resto dos ministros estiveron prácticamente moitas horas, ata hoxe a 1:30 desta tarde, sen pronunciarse, sen apoiar as palabras de Montero ou sen rebatilas. Tampouco e hoxe, despois da rolda de prensa do Consello de Ministros, escoitamos por fin a Pilar Alegría. Que es lógico y evidente el respeto de este Gobierno por la justicia, por las distintas sentencias, pero ese respeto tampoco es antagónico a opinar sobre las mismas. Anima a ministra a opinar sobre as sentenzas e xusto precisamente a esa hora saía unha declaración institucional do Consello Xeral do Poder Judicial que no seu último parágrafo pide responsabilidade aos responsables, aos representantes políticos. Pilar, todo este asunto creo que tentei resumilo, pero que é un pouco difícil de entender. Bueno, é unha vez máis ter a un ministro, neste caso encima unha muller, que non está á altura da realidade, non? É dicir, se os jueces non din que non cometa o delito Alves, din que non hai probas que demostren que iso é así. É dicir, non están dicindo nin que sea culpable, nin que sea inocente. Poñen en duda a declaración da afectada, pero que unha ministra se poña en este perfil como que acabamos de ver, é triste para un país. E é triste para a propia lei de solo si así. É dicir, que lle quedan as mulleres que teñan que denunciar? Poucas ganas, despois de ver todo o resultado, tanto da sentencia como da propia posición de todos, non? Por que? Porque é un escándalo, porque, ademais, non estimula que tú denuncies. E se denuncias, sabes que, ademais, vai haber poucas posibilidades. Esa é unha das consecuencias da propia sentencia. E despois, a ver, hai un ano condenouse. Este señor pagou por non entrar na cárcel. Todo isto, como se resarce? É outra das realidades que salen de todo isto, porque hai que ver todas as partes, non hai só que ver o que afecta a que un señor famoso que poda ser que sea mentira. Non, é que aquí está a credibilidade ou a fiabilidade. É creíble o que se di? É creíble, pero a fiabilidade din que as probas, e son os juíces os que deciden, pois non encontran que este señor sea culpable ou que teña que meter na cárcel. Por tanto, respetemos. En eso, o Consello General do Poder Judicial o que fai é, no seu pleno, decidir, oiga, pois terán que respetarnos. Respetar, non? E ainda por riba por unanimidade. Claro, é o que hai que facer. É dicir, é que ademais non nos esquezamos. 3 mulleres eran xuíces. Se este caso fora a un tribunal popular, Alves estaba condenado, seguro.
Iván, estás a favor de que a ministra se pronuncie nun mítin nunha fin de semana sobre esta sentenza e tamén estás a favor da resposta hoxe do Executivo? Sí, que se pronuncie sobre a sentencia, claramente sí. É unha sentencia moi mediática, hai un debate de fondo, guste máis ou menos, se houbo ca lei de solo así, e máis alá do CGPJ, claro que sí. Bueno, tamén hai asociacións de mulleres suizas que se posicionaron quizás un pouco máis cercanas o que eu creo que quería transmitir a vicepresidenta. Eu creo que a vicepresidenta confundiuse claramente, foi moi pouco afortunada ou intentar, eu creo, non, de pôr o foco nun debate que está aberto, pero denigrando que algo que é sagrado, non, que é a presunción de inocencia, lóxicamente. Pero, bueno, esta sentencia ven, tamén é certo, un ano despois de que a Audiencia de Barcelona fallase diametralmente, cunha sentencia diametralmente diferente. É certo que o propio acusado, ora absolto, foi cambiando moitas veces de versión, entendo que por a instancias do seu abogado, creo que hasta 5 veces, 5 versións distintas, e, bueno, a víctima, pois, sí que foi un pouco máis coherente, mantivo dende o principio a súa primeira versión. É un caso controvertido, é un caso moi mediático, é un caso moi sensible, que eu creo que sí se debe debatir, e a xustiza tamén avanza con estos debates, sobre todo no seu seno, como decía, que hai mulleres, asociacións de mulleres suizas, que creen que se debe equilibrar un pouco, non, esa sagrada presunción de inocencia con esa credibilidade das víctimas, que moitas veces ben é certo que con este tipo de sentencias o que se fai é perxudicar que moitas veces as víctimas non se atreven a denunciar porque é un proceso moi longo, moi conflictivo, como para se meter nel se logo son absoltos. Javier, puidolle a María Jesús Montero o papel de candidata que emprega as fins de semana contra o de ministra que emprega durante a semana? Ese fervor co que se referiu a... El contexto, ¿no? El meeting, candidatura... Seguramente que sí, pero no justifica el error. La metedura de pata es colosal. Voy a ver si en el medio de los violines angelicales que me decía Vieito soy capaz de expresar lo que pienso sobre este gran error de la vicepresidenta primera del gobierno. Una relación muy musical. Vicepresidenta primera del gobierno. No estamos hablando de cualquier persona que comete un error de esta trascendencia, ¿no? Un Estado de Derecho que tiene consagrada la división de poderes, en el que la presunción de inocencia es, yo creo que uno de los grandes pilares. No solo faltaría, imaginaros, simplemente es cuestión de ponerle a la gente en el caso de que esto le afectara a alguien de su entorno. ¿Qué preferiría? ¿Si el testimonio de una víctima o la presunción de inocencia? Y las pruebas. Estamos ante eso, no estamos hablando de cualquiera, ¿no? Hay 4 magistrados, por unanimidad, 3 mujeres, 2 de ellas progresistas. No sé, es verdad que entra en contradicción con lo que hizo la Audiencia Provincial de Barcelona, pero esto es así como funciona el sistema y yo la verdad es que creo que lo que tendría que hacer la vicepresidenta primera, y esto se lo dejo aquí a Vieito para que remate en esto de los violines, es cuanto antes reconocer el enorme error cometido, rectificar y pedir perdón por una manifestación tan desafortunada. Pero non só no fixo, senón que escribiu un chío xustificando e hoxe xustificada tamén por Pilar Alegría, claro. Yo estaba siguiendo la rueda de prensa, Iván estaba allí, se le ha hecho numerosas preguntas tanto a la portavoz del Gobierno como al ministro de Interior y magistrado, y la ministra portavoz, bueno, ha salido como ha podido, pero el ministro de Interior y magistrado sí ha hecho, como no podía ser de otra manera, una clara defensa de lo que es la presunción de inocencia, el Estado de Derecho, etcétera, etcétera, pero sin, es verdad que era difícil, sin rectificar de manera clara como tiene que ser a la vicepresidenta primera. Esas rolas de prensa son complicadas cada día máis. ¿Estarás de acuerdo conmigo, Javier, que tú estás en el Congreso a menudo, que la manera de pedir perdón el PSOE no es pedir perdón nunca? Argumenta de alguna forma... Todos los partidos, Pilar, ¿eh? Bueno, no es del PSOE. Como estamos hablando del gobierno, de los que nos gobiernan. Entonces, bueno, si te equivocas... Bueno, oye, Mazón pidió perdón. Y puede ser muy problemático. Tampoco eso, ¿eh? No, pidió perdón siempre, eso está público y tenemos las hemerotecas. Bueno, pues y ahí está. Deixemos a Mazón, que xa falamos tanto del nestas últimas semanas, nestes últimos meses, Vieito, e a túa quenda. No, vamos a ver, eu creo Carmen Calvo, que foi vicepresidenta do goberno, gran
lideresa do feminismo e agora presentado o Consello de Estado, Sí. dixo hoxe que efectivamente que non se debe insultar dentro dun cargo público. É unha crítica clara á súa compañeira. En todo caso, aquí somos todos iguales ante a lei. É que eu creo que isto de que lle hai que dar a calquera que denuncie, o denunciante ten que demostralo, ten que probalo. É dicir, está consagrado, falaba antes Xavier, de que a presunción de inocencia é un dos pilares básicos do Estado de Dereito. Ven do dereito romano, indubio pro reo, en caso de dúbida, a favor del reo. E en este caso hai algo que está consagrado non na Constitución española, está consagrado na Declaración de Dereitos Humanos da ONU e na Declaración da Unión Europea, no texto fundacional da Unión Europea. É dicir, hai tres grandes textos que consagran a presunción de inocencia e consagran tamén a igualdade de todos ante a lei, en función de raza, edad, ideoloxía, religión e sexo. É sexo. E aquí estamos cargándonos que non, se odia unha muller, xa palabra de Dios. Pois non é certo. Pero, ademais, non é certo que hai o caso do fillo de Conde Pumpido, que tivo un altercado durante todo un longo fin de semana, dende un venres ata a tarde do domingo, con participación de ata 3 persoas. Esa rapaza foi a un hospital, os peritos médicos certificaron efectivamente unhas huellas no seu... Oye, collerona, mandárona para o seu país dicindo que cometera non sei que delito, chegou ao seu país, está na rúa libre. Eso sonaba máis ben a facelo nun país africano. El hijo de un gran líder, de un prohombre del régimen, hace lo que quiere e mandan a la niña para fuera del país. Neste caso non se lle fixo ningún caso. Pero ningún. É verdade. Entonces, claro, en este país teremos que facer un poquinho de autocrítica cando vemos que non é certo que a todas as mulleres lles fagan caso. Insisto que esta rapaza tiña un certificado e esa é a razón pola que o xuiz de guardia decidiu meter na cárcel ao fillo de Conde Pumpido, tiña un certificado de que efectivamente presentaba unha serie de lesións moi graves en 2 orificios do seu corpo. E iso evidenciaba, según o médico, que efectivamente había sido forzada. Dun xeito moi breve, credes que este caso vai quedar aquí ou que seguiremos falando del? Eu creo, extrañaríame moito que o Supremo rectificara a sentencia. Sí, pola doutrina que hai é prácticamente imposible, ou eso din os expertos. A mí o que me chama a atención de todo eso é este pánico a pedir disculpas, a rectificación, todo o mundo se confunde. Lo que dicía Pilar, ¿no? Claro que sí. Dignifícate. Pero que pasa? Claro, ti preguntabas ao principio, que o dixo en condición de, ou podo decir tamén, non que lle puido máis a condición de candidata andaluza ou de vicepresidenta primeira. Eu creo que a hora de non rectificar quizá pesa máis esa condición de candidata, non? Porque logo cada un quere levar o seu terreo, se rectifica, pois hai unha pérdida, fixeron a rectificar, hai unha pérdida de confianza do presidente do goberno de cara a ela, realmente é o que pensan, xa se está dicindo, non? O Partido Popular, as críticas que facía, non? E realmente, pois son uns autócratas, queren acabar ca división de poderes, e realmente é o que pensan, por eso non é un lapsus, non? É unha forma de pensar. Bueno, eu creo que tamén esa polarización, este escenario de política de brusquedade que dicía Casqueiro, eu creo que tamén condiciona a hora de que non haxa un mínimo de reglas de xogo de ti trabucaste, ti pides disculpas, non o utilizo na túa contra e de humanos, e viceversa. Bueno, coido que sí que seguiremos falando deste asunto, non? Sobre todo si ella, en vez de... Yo entiendo ese momento de calentón en un mitin, pero han pasado unas cuantas horas. Es evidente, claro. no es una asociación judicial, son las 4, son las 3 de fiscales, es un consenso generalizado de todos los analistas de cualquier medio de comunicación, prácticamente generalizado. Hombre, pues escribe algo que no sea el tuit en donde no rectificas tu error. Vale, cambiamos de asunto porque hoxe sí que imos fatal, pero bueno, polo menos imos tentar tratar un par de temas máis. Asunto universidades, aprobado hoxe un real decreto para modificar precisamente certas universidades privadas denominadas así polo presidente do Goberno. Esos chiringuitos que no cumplen el nivel que cabe exigirle a nuestra educación superior, dañando el conjunto del sistema.
Chiringuitos, así se referiu Pedro Sánchez a eses novos requisitos que terán que cumplir as universidades privadas para poder existir no noso país, non? Sí, bueno, a mí pareceme moi ben. As universidades privadas, Sánchez estudiou nun colexio universitario que está no Escorial, que é privado, Reina María Cristina, me parece que se chama, que estaba adscrito á Complutense e ora é do CEU. E despois fixo a tesis na Camilo José Cela, que non é Stanford, precisamente. Unha tesis moi polémica, porque se demostrou que tiña o 20% de texto coincidente con outros textos. Eso chamaselle en outros países plagio. Isto é o antecedente de Sánchez. O certo é que en España hai unhas cuantas universidades privadas que se non chegan a existir houbera colapsado o sistema público, porque todos os rapaces que van agora mesmo ao ensino privado estarían no público. E entonces pasa un pouco ca sanidade. En España hai 9 millóns de españois que van á sanidade privada, que de ir á sanidade pública colapsarían. Fíjate toda a polémica que hubo con Muface, que era 1,5 millón de persoas, e dicíase claramente, oye, se estos van aos hospitales públicos, vamos a colapsar. Voltando ao ensino privado, eu poño un exemplo, o CEU, que eu creo que é un polos que van. O CEU foi fundado en 1930, antes da Guerra Civil Española, Centro de Educación Universitaria. O CEU ten, por tanto, ni máis ni menos que 95 anos. Ten máis de 300.000 exalumnos, entre eles grandes persoeiros que ocuparon, sin ir máis longe, un deles, José María Pallete, pero hai moitos máis, que ocupan grandes postos na vida económica, política do país. E, ademais, ten agora mesmo 45.000 alumnos en 4 universidades. Non se lle pode chamar eso chiringuito, non se lle pode chamar. E, sin embargo, van a por él. Entón, que hai? Unha vez máis, pois claro, eu entendo, Iván, isto non, volvo a decir, é que isto non é en fondo. Claro que sí, é unha polarización permanente. Ademais, que di, porque estaba calculado, estos son os 900 tipos que están, é máis, eu creo que iso ten un nome e apellido, a idea esa, que é un xornalista que antes se dedicaba a facer columnas contra os xornalistas. Isto é unha idea do gabinete de asesores da Moncloa, non? E claro, primeiro xa o sacou o domingo María Jesús Montero, e o luns sacou Sánchez. E o martes xa anuncian unha iniciativa legal. Está claro que son estrategias para confrontar. Evidentemente están permanentemente no enfrontamento. As universidades son pozos de sabiduría, de coñecemento, de investigación. Hai universidades privadas que teñen facultades de medicina, onde se está investigando. No CEU, sin ir máis longe, pois investigouse moito sobre o Alzheimer e a diabetes, e iso, Estados Unidos, solo en Boston, hai 24 universidades, pero no estado de Boston, en Massachusetts, hai 100 e pico de universidades. En California hai máis de 300 universidades, con campus tan interesantes como Stanford ou a UCLA, a Universidade Central de Los Ángeles. España, ademais, ten un atractivo enorme. O Instituto IE, o Instituto de Empresa University, é un gran atractivo de estudiantes estranxeiros. En sí mesmo xeneran unha gran economía. É que non acabamos de entender que se esconde detrás de, ahora, repentinamente, inopinadamente, o gran asunto son o ensino privado superior. Si é certo que foi todo nun período de 48 horas, comezando por Montero, o presidente do goberno, e hoxe o Real Decreto que xa entra en vigor o vindeiro mes, en maio. Así se evita o informe do Consejo de Estado. O sea, non todos son casualidades, para nada, ningunha son casualidades. Entonces, endurecer as condicións das universidades privadas teñen con un plazo todo calculado para que o Consejo de Estado non emita o seu informe. Eso está claro. E despois, Madrid ten 13 universidades privadas. Non é casualidade tampouco. Todos sabemos cal é a relación entre Ayuso e o presidente do goberno. Por tanto, é un ataque frontal a unha realidade que se dá na capital de España, donde goberna alguén que lle fai frente constantemente. Sí, ben é certo que esta cuestión eu nin a vin nos programas electorais, nin a vin tampouco no programa de goberno que pactaron o goberno de coalición, que é unha realidade da que se leva tempo alertando a proliferación de universidades. Non me refiro a CEU, pero moitas
universidades incluso privadas a distancia, que teñen algunha clase presencial, pero moitas a distancia, novas universidades na rexión de Murcia, etc. Esa realidade está aí, e eu creo que, lóxicamente, estas universidades privadas compiten tamén cas universidades públicas. Dicía Bieito que lle fan un favor. Non, quero dicir, as universidades públicas reciben subvencións tamén por os alumnos que teñen, o número de matrículas, e o seu nivel e calidade tamén depende de que teñan cantos máis alumnos, máis posibilidades de que saian alumnos que despunten. Que eu o que creo, sí que hai que pôr unhos mínimos criterios a hora de homologación de títulos. Estos criterios corresponde ao Estado? Bueno, eu creo que está a NECA, está a Axencia Nacional de Avalación, que marca os seus propios criterios, está a CRUE, a Conferencia de Rectores, etc. Eu creo que aí os propios rankings independentes, quero decir, non é o mismo unha universidade privada Deusto, a Universidade de Navarra. Perdón, Iván, teño que cortarte porque nos quedan 35 segundos. Non sei, Javier, se a clave de titular queres dicir algo para poder opoñar deste tema. Lo voy a decir muy... Yo creo que el debate aquí, que a lo mejor es oportuno, es si las universidades son buenas, sean públicas o privadas. Y si un matiz a lo de Vieito que me vale para esto. Pero muy corto. Se puede ir como he ido yo, y como ha ido el presidente Sánchez en un momento determinado a un colegio privado, y luego ir, como fue el presidente Sánchez y yo, a un magnífico instituto público como el Ramiro de Baesto. Pois aí queda esa mensaxe e as universidades e os colexios de cada un, que outro día falaremos de todos eles. Moitísimas grazas aos 4 e moitísimas grazas a todos vostedes. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Chede, vémonos os martes.